Coñecer o modelo urbano de Pontevedra polo miúdo, ese é o obxectivo que buscaba a delegación francesa de TO, concretamente do Concello de Set, que estes días visitaron a nosa cidade. E hoxe estuveron cos técnicos municipais para conocer en profundidade o modelo urbano e digamos, as decisións que se tomaron para recuperar o espacio público pos cidadanos. Eles teñen interés en conocer en profundidade o modelo pontevedrés, están nos visitando, hoxe pola tarde van a visitar tamén o centro de tecnificación, van a visitar unha empresa, a empresa Sedga tamén de iluminación e de mobiliario urbano. Dende o Concello de Set vense moi reflexados nos problemas que tiña Pontevedra hai anos antes de comezar a reformular a cidade apostando por este modelo actual. Set est un peu le Pontevedra de la Méditerranée. Entón, podemos decir que Set é a Pontevedra do Mediterráneo e Pontevedra é a Set do Atlántico. Somos dúas cidades que teñen porto e temos problemas similares, tanto de circulación, e podemos ver nas fotos que nos enseñaron do antes e o despois de Pontevedra que en Set agora mesmo estamos tendo os mesmos problemas que tiñades vos de circulación, de bloqueo de circulación. Entón, vamos a intentar aproveitar toda a experiencia que se estuvo vivindo en Pontevedra e que nos están explicando para aplicala aos nosos concellos. La volonté affirmée dès le début de son premier mandat de changer les choses. O alcalde de Set sinalou o proxecto que teñen por diante de peonalizar de xeito permanente amplos espazos no centro da cidade. Buscan na experiencia de Pontevedra ideas para levar adiante a transformación deste concello francés. Cortamos ese tráfico e dejamos solo así.